Chámome Lorena e como vedes son unha boneca. Eu sou Ximena e tamén sou unha boneca. A nosa dona chamase Mónica e ten 7 anos. Querémola moito e somos moi felices con ela. Ademais, non só eso. Ademais, somos as bonecas preferidas. Bueno, non son nós, porque como ides ver moi pronto, a Mónica encantan as bonecas. Pero estaredes vos a preguntar que facemos aquí. E agora imos contar. Imos contarvos unha historia de Nadal. Sí, de Nadal. Ainda que sona un pouco extraño, ou un pouco fantástico, ou mellor dito un pouco milagroso. Veredes. Uns días antes do Nadal, Mónica, que sabedes que é a nosa dona, quixo poñer o seu nacemento. Unha vez colocadas o río, as casiñas, as montañas e o portal, Mónica foi sacando da caixiña as figuras do Belén. Primeiro a Virxe e San Xosé. Logo o anxo, é o neno. E logo o resto das figuras. Pero que fatalidade! Só quedaba unha castoriña. Claro, o ano pasado que os anos da caixa só queda unha sana. E agora que fago? Mónica non sabía que facer. Era demasiado tarde e, ademais, non teña tantos cartos. Xa o sei! Fixadevos que día tan estranha tivo Mónica. Dirixiuse á caixa onde guardaba todos os seus bonecos e pois colocando no nacemento. Primeiro, os bonecos que seus pais se trouxeran de todas as partes do mundo. Unha parexa de India. Unha parexa de Alemania. E outra de Argentina. Unha elegante boneca mexicana. E outro boneco de Tanzania. Unha maravillosa boneca portuguesa. E outra é moi lonxe, de Nova Zelanda. E como non? Unha bonequiña galega. Pero non rematou aí todo. Mónica seguiu remexendo naquela caixa e apareceron 3 marchosos personaxes. Unha rouqueira. Un fan do pop. E un aficionado ao requetón. Pero xa anoitecera. Mónica estaba moi cansa. Mirou o nacemento con cariño e foise pronto para a cama. Non escuro está todo, perdemos. Onde estará o portal? Non sei, majestade, quizá é mellor que recollamos
Majestade, ali, iluminado por esa grande estrela, non o vedes? Sí, yo vexo, ali, imos, a cuidar. Oh, pero que é isto? Podes dicirme alguén que é isto? É un nacemento, Majestade, pero con figuras de todos os tempos. Que é que a vosa Majestade non dixo que Jesús naceu para todos? Ah, gústame isto, o senso de vos. Moretas, non o vedes? Somos moretas que formamos parte do nacemento. Non me gusta a idea. A mí sí que me gusta. Todos somos iguais. Pero vinde, Majestade, subide, Majestade. Sentadevos aquí. Non hai unha sola figura de belga? Sí, hai unha. É unha pastora. Non me vedes? Pastora, ven aquí. Chámate as súas majestades. Aquí estou, majestades. Majestades, gostaríamos oír o conto típico de Nadal. Sí, pero tiso, deixademe a mí, Majestade, ides ver o carrinho. Rapaces, vinde aquí. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Pero isto non é unha cancholiña desde toda a vida. Tende razón, pastora. Avisa os teus amigos. Chicos, adiante, che non falte l'Elipia. Tocca un pandeiro Manuel, e che non falte l'Elipia. Que esta noite nacerá Jesús, fillo da Virgen María. Que esta noite nacerá Jesús, fillo da Virgen María. Ai, vamos dar de Belén, ai, vamos dar de Belén, toda de Ourense ou de Lugo, da Coruña ao Pontevedrés. Pues que le ha cortado. Ai, non é como as cancholiñas de toda a vida. Pois agora toca a mí, preparados para escutar paixulis modernas. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como nos viene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere. Mira mi gente se mueve. Mira el ritmo como nos viene. Hago música que entretiene. Mi música nos tiene fuerte, bailando y sonriendo. Todo se la canta. ¿Y dónde está mi gente? Que todo se la canta. Que todo se la canta. ¿Y dónde está mi gente? Isto non é unha paixoliña. Pastores, agora tocamos a voz. Non, borrad é o mellor ritmo para unha paixoliña. Rapazas, estamos agardando.
discutindo sobre música. Pero que pasa aquí? Quen sodes vos? Pero aquí ocorren cousas moi extrañas. Non, Anxo, non. É máis natural. Aquí estamos todas as razas, todos os sexos e todas as idades. É certo, pensando ben, este é o nacemento verdadeiro, e non o que estuveste expoñendo todos os anos. Claro, Deus nace para todos os séculos, e para todas as razas, e para todas as culturas. Rapazas, isto gústame. Deberíades conseguir que en todas as partes se puxesen nacementos como este. Nós estamos moi orgullosos de poder estar aquí representando todas as culturas. Todas as nacións. Todas as cores. E todas as tradicións. E así rematou aquela maravillosa noite. Aquel nacemento reunironse todas as culturas, razas e idades, porque Xesús